Ola a todos e todas. Desde a Unidade de Divulgación Científica e Cultural da Universidade da Coruña queremos celebrar con vos o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia. Na nosa universidade hai científicas e investigadoras facendo descubrimentos fascinantes e esta é a vosa oportunidade para coñecelas de preto. Que vos propoñemos? Pensade nunha pregunta que vos gustaría facerlles. Pode ser o seu traballo, os seus descubrimentos ou como é ser científica. Gravade un pequeno vídeo co vosa pregunta e enviádeo. As científicas responderámos e así entraredes nun sorteo para visitar un dos nosos centros de investigación aquí na Universidade da Coruña. Será unha experiencia única. Anímate e atrévete a pescudar con elas. Ola, chámome Lucía. Son bióloga e química e actualmente estou facendo o meu doutorado na Universidade da Coruña. Dende pequena, sempre fui unha nena moi curiosa e estaba sempre preguntando o porqué das cousas. Sen embargo, non sempre tiven claro que a ciencia era o meu camiño. Pasei por todas as etapas, quixen ser mestra, veterinaria, actriz, un montón de cousas. Por iso tamén quero vos dicir que está ben ter dúbidas e non sempre ter as cousas claras. No meu caso, foi en secundaria cando comecei a estudar materias como bioloxía, física e química que descubrín que o que realmente me apaixonaba era a ciencia. Pero era admitir que tiñen as miñas dúbidas, porque recordo que non tiña referencias de mulleres neste campo nin nos libros, nin nas películas, nin no meu redor. Mais isto non me detivo. Sabía que a ciencia era o meu camiño e que podía aportar cousas moi importantes. Igual que a todas vos. Por iso, animo vos sempre a intentar perseguir os vosos soños, aínda que ás veces poda parecer complicado. Na actualidade, eu dedicome a nanotecnoloxía. Saberíades dicirme que é? E concretamente, o que estudo son nanopartículas de ouro. Que seguro que as estades imaginando de o cor amarelo común do ouro, pero mirade o cor vermello que teñen as nosas. O que facemos é estudar se poderían empregarse en futuros tratamentos para enfermidades tan importantes hoxe en día como Alzheimer ou Parkinson. Queredes saber como facemos? Atrevédevos a pescudar con nós. Ola, son Ángela Lema e son doutora en literatura e xénero. Sí, escoitaches moi ben, doutora. Vale que non levo unha bata branca, mas as persoas que traballamos na universidade sobre literatura tamén facemos ciencia. Sabedes o que escoitei durante toda a miña vida? Pois que o meu amor por a literatura non me ia a traer nada bo, que non ia encontrar traballo, moito menos aínda se era en lingua galega, e que o que debía facer era estudar unha carreira de ciencia de verdade. Pois vou vos decir unha cousa. Eu non desistín no meu interese. E sabedes a onde me levou a miña formación? Nin máis ni menos que a, por exemplo, traballar 3 anos en París. Sí, en París, onde a Torre Eiffel. Pois ali dei aulas de lingua e literatura galegas durante 3 anos e fun moi feliz. E queredes que vos conte a que dedico, por exemplo, o meu traballo actual? Porque cando falamos de literatura non temos só por que estudar cousas moi clásicas e moi antigas. Tamén podemos investigar e traballar sobre cousas actuais, sobre cousas que nos interesan. Por exemplo, cando lemos os contos que vos leen nas vosas clases as vosas profesoras, podemos preguntarnos que tipo de amor aparece, que tipo de familias aparecen, non? Entón, eu dedícome a iso, dedícome a que aprendamos a abrir os olliños moito máis para encontrar outro tipo de mensaxes máis diversos, máis plurais, e que aquilo que encontramos no noso día a día aprendamos a encontrar na literatura e tamén que a literatura aprenda a levar esas vidas, esas realidades que nos rodean ao papel. E isto só é un pouquiño do que fago, pero oxalá teñades interese e vos animedes a me lanzar preguntas, porque estarei encantada de falar con vos. Mándovos un saúdo. Ola a todas e todos. Son analista, son fisioterapeuta. Realizo investigación en fisioterapia respiratoria. Sabedes o que é? Dende a fisioterapia respiratoria podemos axudar a calquera persoa que teña un problema respiratorio, xa sexa un meniño ou un avó ou unha avoa. E como o facemos? Primeiro facemos unha avaliación minuciosa do doente. Despois fixamos uns obxectivos terapéuticos e a continuación trazamos un plan terapéutico que pode ser
moi diverso, dende exercicios para axudar a encher mellor o peito de aire, exercicios para botar as secrecións que se acumulan, as flemas, e tamén para adestrar todos os músculos do corpo, incluídos os músculos respiratorios. Eu concretamente investigo sobre como avaliar e adestrar mellor os músculos respiratorios para que estén ben fortes nas tarefas da vida diaria. A liña de investigación que eu lidero é importante porque axuda a mellorar a vida das persoas. Confeso que o camiño ata aquí non foi sempre doado, pero con esforzo, constancia e moita paixón conseguín dedicarme o que máis feliz me fai. Ao longo desta andaina foi moi importante tamén rodearme de outras mulleres que foron xenerosas como compañeiras e que sempre creron en mí. E tamén as miñas referentes como mulleres que foron sempre a miña nai e a miña irmá. Para finalizar, vos animo a este reto. Sabedes cales son os músculos que nos axudan a coller aire e botar aire? Pescudade máis sobre isto e tamén sobre como podemos respirar mellor. Un saúdo! Buenos días, soy Marta Sevilla, investigadora de la Universidad de La Coruña, y voy a compartir con vosotros mi trayectoria y mi actual proyecto de investigación. Cuando tenía 18 años tenía dos grandes pasiones, el deporte y la docencia. Por ello decidí estudiar ciencias del deporte que combina ambas. Como me gustaba tanto estudiar, después del grado realicé un máster y decidí continuar mi formación con un contrato nacional para hacer el doctorado. Realizar el doctorado me permitió formarme como investigadora, aprender con detalle el método científico, poder realizar instancias de investigación en diferentes países, viajar y conocer muchas personas y formas de trabajar diferentes. Actualmente estoy realizando un proyecto muy interesante para evaluar los beneficios que supone entrenar con restricción de flujo sanguíneo en adultos mayores. Para ello, utilizaremos estos manguitos que se los colocaremos en las piernas a los mayores mientras caminan, ¿vale? Sería algo así como podéis ver en la imagen, pero en nuestro caso el ejercicio será la caminata. Con ello conseguiremos aunar, en teoría, los beneficios del ejercicio y todos los beneficios que supone entrenar con hipoxia local. Algo similar a lo que ocurre cuando llevan los deportistas de alto rendimiento a entrenar en altura, en la montaña, ¿vale? En ese caso sería una hipoxia a nivel general y en nuestro caso es a nivel local. Nuestra hipótesis es que así los abuelitos y las abuelitas ganarán fuerza, masa muscular y mejorará su sistema cardiovascular para que puedan vivir más años y con mayor calidad de vida. ¿Creéis que seréis capaces de convencer a vuestros abuelitos y vuestras abuelitas a que participen en este proyecto? Ola, o meu nome é Silvia Martínez Ferreiro e son investigadora Ramón y Cajal na Universidade da Coruña. Hoxe estou aquí para contarvos dun xeito moi rapidiño cal é a miña especialidade. E se podo facer iso é porque todos compartimos unha característica común, que é a nosa capacidade de comunicarnos. Non importa se o facemos por medio da voz ou por medio de señas, ou se o facemos en castelán, en galego ou en inglés. O importante é que a linguaxe é a ferramenta coa que contamos para expresar as nosas necesidades, os nosos desexos, as nosas ideas, e, polo tanto, vai ser moi importante na nosa calidade de vida. A linguaxe reside no cerebro e, polo tanto, cando acontece algunha cousa que lle afecta esta estructura, é posible que teñamos o que se chama un trastorno da linguaxe. Eu, en concreto, adícome ao estudio das afasias, pero que son as afasias? Ás veces, cando temos un ictus ou un tumor ou un traumatismo, perdemos a capacidade de producir ou de comprender a linguaxe. A lectura e a escritura tamén se poden ver afectadas. Estas persoas teñen que enfrontar o reto de comunicarse cunhas ferramentas limitadas. Así que a miña investigación xira en torno a que é o que acontece e que é o que podemos facer para minimizar o impacto da afasia na súa vida diaria. Espero que algún de vos unades na procura de respostas. Boas raparigas, eu son Paula, son bióloga,
e traballo como investigadora no Hospital da Coruña. Cando eu era unha nena, como a vos, nunca cheguei a imaginar que hoxe en día traballaría como científica. A verdade é que eu vía nos libros científicos, pero a maioría eran homes e eu non me sentía moi identificada con eles. Non foi hasta o instituto, cando me empecé a plantexar dedicarme á ciencia, elixín unha carreira científica como é a bioloxía, e na universidade coñecín a moitas profesoras que se dedicaban á ciencia, á investigación. E elas me animaron a intentalo. A mensaxe que vos quero transmitir é que tedes que loitar polos vosos soños, que se pode ser científica sendo muller, podese traballar do que unha quere, e tamén tedes que ter sorte e traballar moi duro. Gustaríame preguntarvos que se tuverades a oportunidade de cambiar algo coa vosa investigación, que sería? Son a doutora María Jesús Movilla, profesora e investigadora na Universidade da Coruña. Contarvos que cando eu era pequena coñecín a unha muller que me impresionou moito. Tratábase da enfermeira que viña a coidar da miña avoa que estaba enferma na casa. Era unha muller moi agarimosa, que cando falaba parecía que curaba, pero ademais facía moitas cousas, como administrar medicamentos, curar as feridas, vacunar, escoitar o corazón e os pulmóns da miña avoa, entre outras. Eu quería ser como ela. Tamén me gustaba moito estudar e sacaba moi boas notas, tanto no colexio como no instituto. Cando tocou ir á universidade, fun a estudar enfermería e cando rematei, empecé a traballar no hospital. Eu estaba moi contenta porque xa era unha muller independente. Pero aínda non rematara. E volvín a estudar á universidade. Estudei antropoloxía e fixen o meu doutoramento. Por iso son doutora e poido investigar. Investigo en como as persoas se enferman. Que sentimentos teñen cando están enfermas e que é o que as motiva para manter a súa saúde. Agora, unha pregunta para vos. Pensai nas persoas da vosa contorna. E pensai como se comportan cando están enfermas e contaimo.